Os 60 exemplares vendidos tan só durante o acto de presentación falan por sí sós da calidade literaria de Por mucho que ahora me quieran, a última novela de Xosé Vicente Domínguez. Partindo dun feito crucial na vida da protagonista, cando descobre que é adoptada, o autor construe un relato ambientado na Coruña, no que están presentes temas sociais de tanta actualidade como a orfandade, a prostitución ou os abusos de poder. Dedícase a investigar e tratar de descubrir quen son os seus verdadeiros pais. En medio de toda esta trama, atópase con moitísimas circunstancias sociais, unhas a favor e outras en contra. Encóntrase co mundo da prostitución, porque algo tuvo que ver, encóntrase co mundo dos orfanatos da Casa Cuna de Coruña, encóntrase co mundo de certos empresarios que abusaron de certas mulleres, empresarios ou homes con poder, quero dicir, ¿no? Atópase con policías que axudaban e outros non, atópase con unha morte na cual se ven implícitas, en fin, é un thriller realmente, no máis extenso sentido da palabra, ten un misterio que non se desenrola hasta casi o final, pero cando casi o final crees que só tes desenrolado, resulta que non é, porque é un cebo que pon o autor para que pensades sempre que é o maiordomo, e non é o maiordomo, ten que ser outra persona. Esta novela vense sumar á longa lista de fillos literarios que acumula o autor nacido en Palmeira. Dende os seus comezos como ensaísta ata consagrarse como un afamado escritor, tense aventurado en todos os xéneros. Cando empecé a escribir, realmente eu facía ensaio, porque escribía artículos para revistas especializadas, ¿no? Sobre todo para industrias pesqueras, da que eu fui un redactor durante 7 anos, ¿no? Con Valentín Paz Andrade, ¿no? Don Valentín foi o que me animou a seguir escribindo, ¿no? Agradezco ya que la confianza que tiña en min, e honrome sabendo que me dixo, por escrito, me dixo que estaba moi satisfeito que a miña forma de escribir, que seguir adiante, que transmitía moi ben e que tiña un estilo moi directo. Entonces aquelo, pues, encheume, ¿no? E digo, pues vou escribir. Relato corto, novela erótica, costumbrista, histórica ou mesmo contos infantís. Todo cabe na traxetoria deste prolífico autor, que leva xa publicados 12 libros con títulos ben coñecidos como Beroto el Romano, Muy rojo, muy negro ou Haití Xerí, entre outros. Se queren deixarse levar por calquera destes títulos, poden achegarse ata o expositor da librería Lerna Feira do Libro de Ribeira e con algo de sorte poderán facerse cun exemplar asinado polo autor, que a miúdo se achega para compartir un rato cos seus lectores. Nós xa temolo noso.